tardes, eu quero agradecer ao público asistente por vir, por non ficar na casa a pesares destes días que me fan lembrar o mítico clima de Invernalia en Xogo de Tronos, do autor George R.R. Martin, máis de esa paisaxe que da Europa do quecemento climático. Tamén agradecer a Medulia Editorial por este libro do autor nun fermoso formato de 21 por 21 de poesía, que é moito máis caro de editar e, como todo o mundo sabe, a poesía non se vende. Pero Medulia si aposta por a mairenda parte das súas edicións en pro deste xénero tan minoritario cunha calidade inusual no escaso mercado deste xénero. Tamén agradecer, sobre todo, a Cartabón, a librería amiga da cultura galega e a lírica en Vigo, porque a Cartabón se implica de tal xeito que Maribel e Gonzalo pasan a formar parte das nosas vidas. Eu estou leendo o que escribín porque son moi desordenada, e senón o discurso escápase. Tamén agradecer a Manel, por suposto, por compartir con nós o seu novo libro, publicada na segunda metade de 2022, que foi tan xeneroso e paciente que agardou por nosoutras para concordar a data. Certo. Agradecer, como non, a María Xosé por atopar espazo na súa apretada axenda laboral para presentar a Manel, como tamén o fixera conmigo nesta mesma casa o gallo de corazón de vaca e outras vísceras. Ben seguro que todo o mundo coñece a súa labor como periodista, política e escritora, e senón para mirar premios a vida laboral está a Wikipedia. Mais eu quero salientar aquí un par de datos que non se miran. A súa calidade humana, a muller que nunca lle din non ás persoas humildes, a muller que abre fiestras con amor e prólogos que son modelo e plantilla para outras publicacións. Porque é unha mestra escribindo prólogos, non sei se sabedes. Tamén o fixo comigo e estoulle moi agradecida. Estivemos ademais nesta mesma casa e agora tócanos con Manel, que é o bardo galego que foi mariñeiro e segue a namorar o mar. Moito. O afago da brisa do mar é xa o 6º libro do autor Nado en Cando. Outes, dunha familia humilde. Imaginade os anos 50 en Galiza. Pensádevos na fotografía, por exemplo, de Virxilio Viéitez dos anos 50 e 60. Ou o ambiente opresivo e cheo de segredos de unha novela como Las inviernas, de Cristina Sánchez Andrade. Ou películas como Sempre Xonxa, que abrangue varias décadas. As décadas da posguerra e da recuperación económica, en boa parte polos moitos cartos que entraban das persoas galegas migradas, e cito estas obras para porlle cara a este contexto no que o noso protagonista lle tocou vivir, a Manel, que aos 14 anos ten que traballar embarcado no mar e polas míseras condicións económicas que non lle chegaban nin para alimentar a súa casa como gran parte da poboación galega daquelas décadas. Estas xeiras de traballo, pagado dun xeito miserento, o levaron a migrar a Hamburgo, alá polo ano 1974, onde embarcou nun buque da Mariña Mercante Alemá que, ademais de superar as súas expectativas económicas, poido estudiar electrónica naval por correspondencia e chegar ata oficial. Porén, esta carreira profesional vese truncada por un accidente laboral que fixo que estivera convalecente xa en Vigo e con familia propia por máis de 3 décadas incapacitado laboralmente tratando de recuperarse. O tempo pasa e Manel escribe poesía. Este feito é descuberto por unha filla e lanza o primeiro libro no 2015, que foi autopublicado. Chámase Reflexións poéticas e dende entón é un sin parar con este home de libros en recoñecidas editoriais. Cito: 2019 publica Camiño á Lagoa dos Bardos, en Vive Libro Editorial. 2021 De mariñeiro a poeta, en Medulia Editorial. En 2021 tamén Mar e Vento, en Editorial Galaxia, libro de poesía para crianzas ilustrado por Pablo Prado.
un artista de prestixio que xa colaborara en o derradeiro libro de Emma Olsen con Berta Dávila en 2020 tamén en Galaxia, que por certo, ano pasado foi ilustrador do ano, premiado. Certo. Non, eu non digo mentiras. Non, certo. E ademais documentome, como ves. No 2022, Laberinto de Soños, en Medulia Editorial, e tamén no 2022, o libre que hoxe nos ocupa, O afago da brisa do mar. Manel, permíteme unha preguntiña curiosa. En Reflexións Poéticas foi sacado no 2015. O seguinte libro no 2019, pero no 2021 sacas 2 libros e no 2022 outros 2 libros. Sí. Este cambio de dinámica de aceleración a que se debe? Vitaminas, concentración, exercicio físico, a que se debe? A que tiña moito tempo libre. Por causa de que antes non o tivera. Antes estaba sempre tombado ou ben nunha cama ou dun sofá. De súpeto me puxen ben, escribín reflexións poéticas, deixino da computadora, do ordenador, e a miña filla sorprendeume no Nadal do 2015 entregándome como o agasallo de Nadal o libro autoeditado. Entón dixen, cando emocionei moito, por suposto, e dixen, isto é o que me vou, foi un empurrón que me facía falla, isto é o que me vou dedicar, e puxeme a escribir. E puxeme a escribir dunha maneira de que era mañán, tarde e noite. Mañán, tarde e noite. De feito, teño unha anécdota que era do inverno do ano 2018. A miña muller veume a buscar e díxeme, Joséiño, ven para a cama, que son as 5 da mañá e teño os pés fríos. Bueno, vamos a entrar a falar do libro de agora, non? Bueno, Porque... entón, ti me preguntaste sí. como entón dedicábame a escribir constantemente, entón tiña moito tempo, tiña moitísimo tempo que non sabía que dedicaba o tempo. Unha que sempre me... Eu teño moitas máis preguntas que facerche, E agora queda clara a resposta. Eu sintetizo, é moi o espírito alemán, sintetizo. Tuveches máis tempo porque xa deixaras a convalecencia atrás e recuperando a saúde pudeches escribir 2 libros por ano. Exacto. O resumir ben. Si, moi ben, e por causa de que me quedaron moitas secuelas que non podo facer outra cousa, entón, para escribir, como non me teño que matar moito, pois eso sí, o que teño que estimular é a mente, non a cabeciña. Pero, eso non me mata. Bueno, porque, ten ese don, porque é escritor. Vamos a falar agora do Afago da brisa do mar, que é un libro que, agarrádevos, contén 106 textos de prosa poética. 106, dixen ben, E eu cando falo, vale falar todo ti. Bueno. Non vos parece? É unha presentación. Eu creo que despois lle preguntamos as dúas. Eu tamén lle quero preguntar a María. Sí, eu remato un pouco deste libro, porque non... É que é o libro que vamos presentar. Sí, o sea... Pero non coñeces a onde é. Eu sempre fui así. Ai, como é? Como dicía, cando algo me gusta, son acaparados. Pequeno sí, pero... La veteranía es un grado. A veteranía é un grado, iso é verdade, Bueno, o autor afonda na carrasa das xentes de outras latitudes, por exemplo, na Duna, páxina 10, na soidade, silenzo, páxina 115, na importancia da amizade, o misterio dunha amizade, páxina 21, e no amor á literatura, o cecais a muller que lle inspira a poesía. En Fada das letras vese claramente. Se agora queres aclararnos algún punto de que cando te refires a túa fada poética, si ten o corpo da poesía ou é unha musa real, si queres aportar a... Non, é poesía, integralmente poesía. Xa me parecía. Integralmente poesía. Mais, sobre todo, o cheirumo do corpo poético, o afago da brisa do mar, é salgado. Area de praia, o cantil, o peirao e o naufraxio son marco e metáfora para o rexistro de intensas emocións
que é o que realmente lle interesa a Manel. Deste xeito se mestura a lembranza do percibido como a realidade e recordo do soño co imaxinario propio. O poeta vive o seu soño a través da literatura e retroalimenta dende o presente, dende a memoria dun pasado que se percibe como anubrado e o corpo poético do texto xurde non se sabe si ven polo navoeiro atmosférico do mar ou polas múltiples corredoiras nas que circulan as lembranzas dos miolos no transcurso do tempo. Manel, como de importantes son as lembranzas para un escritor, para un poeta? É que lembranzas, francamente, non teño moitas, por causa de que estuve moito tempo fora de circulación. Entón, as miñas lembranzas remontanse a antes de ter o accidente. Interesante. Entón, sí, daquela sí, que para min é o mar, era o mar. Eu empecé a navegar con 14 anos, me fui para Sudáfrica. En Sudáfrica, pois, ali, pois, tuve un experimento moi malo. A experiencia foi moi mala por causa de que, como era un neno, realmente era un neno, pois fun maltratado, o sea, fun maltratado porque todo o mundo me zoscaba, daban o seu, a pasar por ele, me daban o seu toque da cabeza. Entón a experiencia non foi moi boa. Pero eso non quiso decir nada, non me fixo nada. Porque dixen, daqui para diante, daqui en diante, vou facer que todo o mundo me respete. Nunca máis me vai pasar isto. Entón embarquei, saín da pesca, embarquei no mercante español, e como antes dixetes ti, as perspectivas non eran económicas, non eran as que eu pretendía, por causa de que eu tiña que alimentar a 6 membros da miña familia, que había que alimentar a todos. Entón, como é do 74, como os cartos non me chegaban para levar adiante a miña familia, foi cando me marchei para Alemania. E aí cambiou todo. O cambio foi radical. En todos os aspectos, en todos os aspectos. É que a Alemania era moi diferente daquela época, ainda é agora, verdad? Bueno, teño unhas lembranzas da Alemania moi bonitas, moi bonitas. A quen lle estás a dicir? Estaríamos falando dela, o sea, da miña experiencia, que hasta, eu creo que chegaremos a mañá, porque hai moitas cousas. Sí, pero este libro é moi importante, esta noite é o protagonista. Exactamente. Entón, este libro, a diferencia dos outros teus poemarios, parece extinguirte formalmente a brevidade do microrrelato ao redor dunhas 200 palabras por texto, media páxina, máis ou menos, salvo algúns que teñen un formato de microrrelato norteamericano con unhas 500 palabras. Quería saber si axustaches este patrón narrativo, porque aquí non hai unha poesía rimada, nin en versos, nin estrofas. Está este patrón de microrrelato en unhas máis ou menos 200 palabras ou en 500 a doble páxina, pois abrangue a totalidade do libro, non? É como unha estructura diferente, non? Os demais. É o que pretendía facer. É xusto ese, é o que pretendía facer. Os textos, hai textos aquí en O afago da brisa do mar que pechan cun sentido moral, unha ética en sentido kantiano. Por exemplo, cando Manel di: hai vagabundos que non teñen a culpa de nada, simplemente a traxedia sorprendeu nun instante de destino esquivo, onde despois o mundo ollou para outro lado. Así o peche do relato O amigo vagabundo, páxina 60. Manel, coa súa sabedoría, estános falando do que o filósofo alemán Immanuel Kant dixo sobre a moral. A moral é a ciencia que amosa non como ser felices, senón como imos chegar a ser merecedores da felicidade. Manel, pensas que a poesía podería facer cambiar o noso mundo cheo de injusticias e maldade? Non. Carai, contundente. Ten a túa poesía unha intención moral ou ética? Totalmente. É que sae de dentro de min, sae de dentro do corazón.
A que tipo lle pregarías que lera o teu libro? Que o mellor ainda non o fai. A que tipo de persoa? Realmente a toda persoa que teña sentimento de verdade, que teña un sentimento, que teña un sentimento grabado, que este cheo de sentimentos. Sí, porque é moi emocional, é moi Exactamente. emotivo. Entón unha persoa que ten que ter sentimento. E leo, cando leo un libro meu, que o lea con ese sentimento que eu lle poño cando o escribo. A mí me gustaría que o fixese desa maneira, que é o que pretendo, desde logo. Outros moitos textos rematan cun aforismo ou lección de vida. Lembremos que un aforismo, máis que unha sentencia, é unha idea poética. Unha idea literaria fulminante resultado da experiencia da propia vida, que se presenta como unha conclusión verdadeira. Así, por exemplo, a poesía é o soño da alma, dice Manel na páxina 124. E sigue, a poesía é o eco das voces que non merecen ser caladas. Ou engades noutro lado, a poesía non ten tempo e non coñece a morte. Impactoume moito isto. Está moi ben. O escribiches ti. Claro. No libro tamén transitamos por poemas épicos onde o noso poeta, como o antihéroe da película de Blade Runner, aquel guapísimo rubio loiro replicante, instantes antes de morrer, Manel contanos das cousas que nós nunca miráramos. Por exemplo, conta de bosques e selvas convertidas en terras ermas, en explosións de múltiples cores e forma de cogomelo que deron cabo de vida de millóns de seres humanos causando dor e devastación. E di Manel, vivín historias impensáveis en paisaxes abruptas da humanidade. Loitei con dragóns que chuspían lume, que ás veces me queimaron e outras veces vencín, mais sempre me deixaron marca no corazón. Eu cando lín isto, tuve que pensar, o sinto moito, nas bombas atómicas de Hiroshima e Nagasaki. Boa idea. Boa idea, pero non era esa a tua idea. Non, a miña intención non era esa, pero si é boa idea. Podes nos contar cal é a coberta deste? Referíame, non era a Hiroshima, en ese tema referíame a Vietnam. Veu má cabeza a neniña, cando bombardearon con a fotografía. Con napal, pois os americanos, como sempre, bombardearon e saiu aquela niña queimada, completamente queimada de napal. E veu má cabeza, veu má cabeza da nena, que puxaron, por desgracia, por sorte, unha muller, unha muller feita de dereita. Estas frases tan poderosas están no texto poético de Lembranzas do pasado na páxina 107 e ao final o último parágrafo recolle ademais o título do libro. Mais o protagonista de O afago da brisa do mar, como non podía ser de outro xeito neste bardo mariñeiro, case absoluto é o mar. Aquí poderíamos decir que o poemario é un océano de emocións perturbadoras, o desamor, a soidade e a carraxe pola injustiza. O sal impregna a túa obra, Manel. Manel é un poeta que se suma á tradición dun xénero propio, tan galego como é a poesía do mar. Por exemplo, todos coñecemos, ou casi todas, Pepe Cácamo, Bernardino Braña, Manuel Antonio e un longo etcétera que nos faría remontarnos ata Martín Codax. Lembremos o mar como un xardín acuático que precisa coidados dos estragos medioambientais, que segue a ser a inspiración poética de múltiples solpores e amanceres de esperanza, de traballo e de amor. E para rematar, eu que estou na miña fase de terra dentro e de labrega, confeso que tiven que ir de segundas para deixarme seducir polo delicado o afago da brisa do mar. E non podo senón citar a última estrofa do poema Penélope da escritora Xoana Torres, unha alegación ao xénero da poesía e o mar. E di, así falou Penélope, existe a maxia e pode ser de todos. A que tanto novelo e tanta historia? Eu tamén navegar.
E o faremos cos libros de poesía do noso amigo e compañeiro Manel Monteagudo. Moitas grazas. Grazas a ti. Mais isto que chiña. Sí, moi ben. Pois vou ser breve, porque creo que está moi ben abordada a nosa reunión de hoxe, o que tocachedes prácticamente todos os puntos que había que tocar. Por lo tanto, voume relaxar e vouno pasar ben. Como ten que ser. Como debe ser. Porque digamos que a información fundamental está aportada, efectivamente, e o que eu quixera compartir aquí son as miñas sensacións a respecto de ti. E a respecto desta mesa, decía Vicente Risco, din que Galicia é pequena. Non, Galicia é un mundo. Estamos 3 trasterrados. Nada en Alemanha, emigrante e traballador en Alemanha, como sabedes, vinculada a Cuba. Estamos de maneira natural, armoniosa e creativa, disfrutando da Galicia de hoxe en día como parte desa Galicia, pero representamos esa Galicia extendida, esa Galicia grande, na que se podía, efectivamente, manter no tempo que ti estiveches, ou no tempo que ti viviches e logo retornaches, o contacto, o vencello, a identidade cunha terra que te dá a palabra poética. Exacto. Porque ti tes unha palabra poética que se insire ben na nosa historia poética. Logo falarei un pouco do que eu entendo que faz do punto de vista estilístico. Quixera falar tamén, no caso concreto de Andrea, ela me presentou a min con moito cariño e eu preparei unha presentación para ela, polo tanto, antes de entrar na túa obra, se me permites, vou recordar, como dixen xa, que ela xa nace en Alemanha, filla dunha compañeira veciña de Candeán, dunha viguesa, que foi tamén obreira industrial. Obreira industrial, como di Andrea, ela é de clase obreira. E isto te honra. Porque todos os de Vigo, se non somos de clase obreira, de que vamos ser? Verdad? Da sardiñocracia, pero esos están no outro lado. Esos están do lado de lá. Do lado de acá, de lavadores e desta parte de Vigo, somos todos clase obreira. E ti supoño que tamén que te adoptamos rapidamente se te queres vir para acá. Ela estudiou en Cataluña, estudiou en Alemanha, fixo un aprendizaxe que eu creo que aquí non é frecuente. Andrea é unha persoa difícil de abaranguer a primeira vista e de comprender a primeira vista, porque é distinta tamén do tipo de perfiles que aquí vemos, bueno, no mundo en que nos estamos a mover, non? Ela fixo un máster en cinema experimental, estudiou Belas Artes en Alemanha e tamén en Cataluña, foi profesora asistente e profesora en universidades alemanas para o diseño de computadoras, cofundadora da Axencia de Diseño Digital Neo, ademais é terapeuta osteópata. Teño que ir un día a ver se eres tan boa como dis. Supoño que sí. E, bueno, cultiva a creación literaria e a imaxe. Ela como freelance tamén vai facendo fotografía, vídeo, documentación digital, ten 9 curtametraxes, algunhas exhibidas en Linz, en Hannover, en Oberhausen, pronunciei mal, pero perdonádeme. Berlín, en Vigo, nada menos que no Marco, ¿no? Tamén fai performances. Como escritora, realmente, digamos, é nova como escritora en galego, porque desde 2019 é que podemos realmente detectar as súas publicacións de relatos e de microrelatos que aparecen en diversas antoloxías en galego, e aquí na Cartabón presentamos hai pouco tempo, relativamente hai un ano, o seu libro de relatos Corazón de vaca e outras vísceras, que, bueno, debería de poñelo aí a vista para que xente o merque, que se acabe rapidamente a edición e vayamos a pola segunda. É un libro moi interesante que insisto que hai que volver a ler, ou acaba de incorporarse a súa obra tamén a unha antoloxía poética promocionada pola Fundación Curros Enríquez, da que eu fui patrona, por certo, facer poesía en Ceranova, e nestes 3 anos que leva adentrándose na literatura, pois xa recibiu moitos premios, Andrea, moitos premios. Case que 10, non? Sí. Unha decena de premios literarios, diversas nominacións e seleccións para antoloxías publicadas en papel, como o seu relato histórico de Vigo. E, bueno, ela comparte ese talento literario nos obradoiros de escrita creativa que fai de cando en vez o Concello de Vigo, e quen estades aquí, aínda que con perspectiva de xénero, vexo que moitos chicos podedes apuntarvos, porque realmente se pode facer por streaming ou presencialmente, e necesitamos moito que a perspectiva de xénero, aínda que isto está pensado para mulleres, sexa asumida e incorporada por toda a sociedade. Terás que facer obradoiros de escrita creativa con perspectiva de xénero para chicos.
por favor. Sí, Será sí. necesario. Eu vou te botar unha man niso tamén. Eu vou fazer. Bueno, ela, sobre todo, o que me gusta máis, e poder dicir neste momento de Andrea, porque todos os seus méritos pois veñen de cuna, é unha decisión personal, pensada, responsable, política e personal de desenvolver o seu traballo creativo en lingua galega e como feminista. Ela de feminista non quere falar de perspectiva de xénero. Eu, como non entendo o segundo, entendo mellor o primeiro, digo que eso é unha elección, é unha acción e te honra, Andrea, por eso me gustas e por eso te sigo e por eso te fago caso. Que mira que das a lata, por Dios. Para moito. Por favor, mira que non me deixou falar da túa trayectoria. Pero bueno, mira, a min gustoume saber ou imaginar como marchaches de casa con 14 anos. Como decidiches quen te levou a ese barco. Xa nos contaches que te maltrataban, pero despois falaremos. Non te quero facer unha entrevista, pero No, sí, sí. me gustaría saber esas cousas porque me impactaron moito. Por certo, as 14.000 pesetas que cobrabas eran o ano ou o mes? O mes. Amigo, nesa época eu cobraba 2.000 como secretario. Mes dices ti que cobrabas pouco. No ano 72. 14.000, claro que o risco que el cobría, o risco que el asumía. Sí. Eras un neno nun barco, nun mercante, como engraxador xa, non? Sí, sí. Non ten comparación co que facía eu que escribía a máquina. Me podía partir un dedo, pero era máximo. Pero, querido, canto tempo pasou xa? Daquela eu xa estaba no mercado laboral tamén. Xa pasaron anos, Xa pasaron moitos anos. Moitos anos. Xa choveu. E tu eches moita... Como te diría eu? Eu creo que fuches un tipo moi valiente. Porque volviches, cando regresaches a casa, despois volviches a embarcarte noutro mercante, fixeches primeiro, estudiaches, non? Por correspondencia. No, eso foi cando empecé a ganar... Despois, no seguinte, cando ganaches moito Estaba dinheiro. en Alemania. Estabas en Alemania, non? De feito, estudei pois correspondencia, pero en alemán. Que ben, anda, que daquela eres un partidazo, 360.000 Sí. pesetas. Esa foi a primeira paga que... O primeiro salario que Parecías en las fotos a Camilo VI. Ah, sí. Olliño. Oye, por favor, eu sou máis guapo que ele. Bueno, para Bueno, vosotros cores. cando estabas no mellor, Pero- toca chira mili. Pois sí. Cando estabas no É que mellor. eso foi un corte que me cortaron pola mitad. A xente de agora, a xente máis nova, non se lembra o que era aquelo de ter que ir a mili. Pero a xente que somos un pouco maiores sí que nos lembramos. Foi o tempo máis perdido que fixen na miña vida. Non, Sí. Pero claro, non tivo perdíches de que sentido. vendo a túa trayectoria, o esforzo de sair desde Noia, de embarcarte primeiro en Sudáfrica, de logo irte a Alemania, e cando máis tranquilo estás, veñe. Aí perdes 2 anos da túa vida, non? 18 meses me tiven ali. Perdes 2 anos da túa vida, como todos os rapaces da Non, época. Pero bueno, supoño que eso tamén foi unha experiencia importante. E logo, efectivamente, pois chegas a ese momento triste da túa vida, no que tes un accidente xa traballando, Moi bravo. que, bueno, todo o mundo máis ou menos coñecemos, e todo o que pasa despois, irémoslo sabendo a medida que vayas escribindo, Sí. porque creo que a escrita te vai facer sacar eses recordos, incluso do que non pasou. Para que, como non me lembro deles... Pero non tes que recordar, o que tes é que ter a mente aberta, porque te van a aparecer ideas e cousas que o mellor ti non sabes, que as sentiches, que as percibiches. Bueno, eso sí pode ser. E de feito, cando eu lín eu non lera as túas obras anteriores. Este é o primeiro libro de Manel que leo. E o lín con moito interés e me gustou, Manel. Se non estaría aquí. Realmente hai moito vivido. É dicir, non pode ser. De alguma maneira ti percibiches, entendiches, sabes cousas, sentiches cousas, mesmo nun estado moi plenamente consciente. E iso é algo moi interesante do punto de vista do funcionamento neurolóxico. Porque ti, ademais, te perdiches algo moi importante, que foi formar parte da xeración dos poetas da túa xeración, que eran nada menos que o noso amigo Baixeras, que Román Raña, que Darío Xoán Cabana, que Xosé María Álvarez Cácamo, que Claudio Rodríguez Fer, que Miguel Anxo Fernández, que Ramiro Fonte, que Xavier Rodríguez Barrio, que Manuel Forcadela, que Luis González Tosar, que Pilar Pallarés, Manuel Rivas, ou o teu editor Xulio López Valcárcel. É dicir, que fixadevos a potencia desa xeración se ti chegas a poder estar aquí convivindo con eles e expresándote poéticamente. Porque non estamos, bueno, todos os poetas galegos e as poetas suelen ser de unha gran calidade, pero esta foi unha xeración
Foi increíble. Espectacular. Foi espectacular, exactamente. Foi Foi a- espectacular, foi maravillosa. Ademais, rompeu co realismo social das anteriores, non? Estábamos Sí, sí. nunha etapa xa de transición e democracia, xa... Sí, pero o salto foi moi grande o que fixeron, Ti aí empatas. É dicir, digamos que a túa temática, as túas inquedanzas poden empatar. Eu creo con ese tipo de poesía, que tamén non é tan rigurosa na construcción formal, non? Que se abre, que experimenta, que nos dá unha amplitude do universalismo, da dimensión universalista da poesía galega. Eu creo que ti non estiveches directamente, pero formas parte de alguma maneira. E te vas a incorporar aí. É difícil alcanzar, non é por nada. É que falamos de Manolo Rivas e claro, estamos falando, pero non importa. O importante é saber que estás dentro dunha masa da que ti tamén eres parte. A ver se te dá tempo. Ti sigue traballando así como estás facendo, porque hai moito que escribir aínda. Eu sigo. Logo te vou deixar falar a ti, ou seja que tranquilo. Vou rápido para non ocupar moito máis tempo. Creo que tides un problema grave, un problema grande que tamén surfeas ou eres capaz de sortear, e é que non tes ningunha tribu. Non pertences a ningunha tribu. E iso no noso ecosistema cultural é complicado, e é sincero dicilo. Se non temos un grupo ao que pertencer, se non temos un certo apoio dos nosos compañeiros de proxecto, pois é difícil. É difícil, é moi difícil. Eu non sei como podeches ti solo ter a enerxía suficiente para decidirte escribir en galego, para buscar un editor, para poñer estes libros en circulación, porque non é frecuente. Non te presentaches a ningún premio, que eu saiba, non buscaches un arroupamento, ou si? Non busquei, non. Non o buscaches? Non. O único que busquei foi a unha persoa que a teño aquí comigo, por certo, que me apoiou moito e me axudou por causa de que eu na escrita cometía moitos erros, moitísimos. Entón eu, que é Moncho Seixo, que está aí presente, Hola, este é o meu profe. Este é o profesor, este é o meu profe e máis o meu amigo Moncho Seixo. Gracias a él, que me corrixe constantemente, por causa de que eu sí sabía escribir, pero sabía escribir máis en español que en galego. Claro. Por causa de que pasou? Por causa de que eu en Galicia, francamente, escribín pouco. Por verdade. Escribín pouco. Bueno, que a tua historia explica, efectivamente, que iso non poida pasar. Claro. Entón, que pasou? Pois que eu non sabía, para min é moito máis difícil escribir en galego do que escribir en castelán. Lógico. Pero moito máis difícil. Entón, que pasou? Chegou o momento que me dei conta de dicir, eu tiño que buscar alguén que me axude a facer isto porque está mal. Porque ti querías en galego. Sí, eu quería escribir en galego. Porque eu son galego. Eu que escribía na miña lingua, en galego. Eu quería escribir na miña lingua, en galego. Entón, quería levar para diante o que fixese, pero en galego. Moi ben. Ese é o paso que quería dar. Porque escribías co corazón, escribes co corazón. É que iso... E despois o que falabas antes, non é, Xosé? Iso veme de atrás. Ese ímpetu que tú o tiven que ter sempre por causa de que o mundo, que é un neno, un crío, cando me fun por o mundo adiante, entón tuve que, como se o espabilas ou te espabilan. Sí, señor. Entón, tuve que espabilar. No sur de África, me daban, bumba, pasaba por lado deles, bumba. Pois ben, pero dixen, unha vez nada máis, porque de aquí para adiante vanme respetar. Entón, foi cando me marquei na mercante española, o que me cobraba non chegaba para as perspectivas, como dixen antes, de manter a familia, porque eran seis membros, e por desgraza, daquela, as mulleres non tiñan para onde ir, que tiño 3 irmáns, daquela... Que falas da túa familia, da tua nai, das de miña tuas nai, mans. e 3 irmáns, e meu pai, que estaba prácticamente estaban aquí cego. en Galicia, non? Sí, en Noia. Noia. Entón, eu tiña, e máis un irmán que teño, que además é o pequeno, chamamos o pequeno.
Porque é o máis novo. Sí. Entón, eran 6 membros. Entón, tiña que sacarlos adiante. Porque daquelas, as mulleres, como vos sabedes, Sí, ben a mulleres non tiñan para onde ir, sobre todo nas aldeas. Entón, Totalmente. que tiñan que ir, aquí iban as leivas, as fincas, a traballar, bueno, eso nada máis, non podían ir a outro sitio. Hoxe a muller ten a libertade que oxalá que siga progresando, Bueno, traballámoslo moito, sabes, non pasou de repente, pero Non, sí, xa sei, pero sí, é verdade. Pero iso sei. Sí, é verdade, hai un cambio enorme. Pero o cambio foi Sí. e seguirá sendo. Sí. E seguirá sendo. Eu, desde logo, son dos que penso que oxalá algún día vexamos a unha presidente do goberno de España que sea muller. E ti tes 2 fillas e unha neta. E teño 2 fillas e unha neta. Moi ben, estás 2 netas, está 2 netos. apostando. Neta e neto. Bueno, o neto vamos a deixar tamén que medre. Claro Sí, que sí. teño 2, sí. Mira, te vexo a ti dentro deste de non verte dentro dunha tribo, pero tamén te vexo con ese ímpetu dos solitarios, non? Do solitario que é capaz de poñerse á fronte da nave, de coller o timón e de saber que o que lle ven aí adiante unha enorme onda que o quere comer e hai que darlle a volta ou pasar por debaixo e seguir, e Claro, seguir, sempre. e seguir. Sempre adiante. E aí vas a topar amizades e compañeiros polo camiño, farás a túa propia tribu, que vai ser a tribu túa. Non ti vas ser da tribu de ninguén. Falando un pouco da túa... Estilísticamente, eu non son crítica literaria, pero, bueno, teño lido moitísimo e teño... Podoche decir como vexo, non? O que li neste libro que recordamos para que nos vexa o afago da brisa do mar. Bueno, fora desta xeración da que falábamos antes, pois efectivamente te revelaches como autor prolífico. E te centras ou te especializas ou o que che sae, o que ti queres facer, se chama prosa poética. Efectivamente, prosa poética. Unha textualidade literaria na que pois, están as metáforas, están as imaxes, está fora das leis da versificación, procuran aquel de melodía e de expresividade. Hai unha estructura poética que prescinde dos versos, pero que mantén a vontade lírica e que procura a estética. Hai intento, hai unha declaración clara, unha aposta clara por unha linguaxe estéticamente atractiva. Esta prosa poética túa, que lóxicamente, como a prosa poética en xeral, está libre de estrutura gramatical dos poemas, leva a poesía un chanzo máis alá. Dá un salto, camiña cara ao microrrelato, como falaba Andrea, efectivamente. Ten esa musicalidade, busca ese ritmo, e no teu caso, pois vese que hai unha actitude lírica, unha vontade lírica, mesmo romántica ás veces, non? Sí, que procura unha certa elegancia, que procura beleza, intensidade expresiva e sentimentalización. Iso que non son crítica, Moitas gracias. De nada. Pero realmente creo que hai que poñerlle cualificativos as cousas para resumir e poder decir en poucas palabras isto, non? De todas formas, que ninguén pense por isto, se non leo o libro, que ti te concretas solo ou te limitas a expresión dos sentimentos, porque tamén procuras desenvolver argumentos a pé de guerra. Sí. Tamén argumentos concretos que non tanto neste libro, pero polo que lindas todas as outras publicacións, nos trasladan a problemas de actualidade que vivimos, como a migración, como a violencia. Bueno, os universos eróticos están aquí moi presentes tamén, por certo, Tamén, sí. Desde o aliciente da procura de formas vivérrimas sen límites, non? Entón, iso vémolo na túa obra publicada, xa o dixo moi ben Andrea, publicaches 2 libros en Medulia cun formato parecido, cun talante parecido no ano pasado, prácticamente en 6 meses estabas publicando o teu segundo poemario. Vexo que hai unha aposta clara dunha editorial Medulia pola túa obra. Vas seguir publicando con eles? Sí, bueno, leí en algún sitio que tes un proxecto de faceres 10 libros. Iso é verdade? Desde feito non dixen 10, dixen 15. Pareceme mellor. 15. Foi 15. Pareceme mellor aínda. Foi 15. Pareceme mellor. Pois, e valos facer? Iso espero. Bueno, pois eu teño aquí algúns poemas que quería simplemente, a modo de exemplo, non os vou ler completos, non? Pero que
tocan dúas cousas que están moi presentes neste libro, para min. O erotismo, do que falaba antes, a pesadume, a tristeza e un certo existencialismo, non? Esta cuestión de quen son eu, a donde vou, que fago aquí. Bueno, mirade, algún xiro poético, erótico, do río profundo do teu ollar, non te vou mirar, do río profundo do teu ollar, hai que poñerse en serio, do río profundo do teu ollar sae o peixe desexoso que me envolve en cada gota de auga da túa boca calada de silencios misteriosos e me chapuza. E eses silencios na boca non son máis que augas transparentes e velas, cheas de séculos ausentes que bañan lagoas na túa pel dormida. Unha prosa poética ben bonita, Desde logo. ben suxestiva. Outro, de pesadume. Quixera escribirche para che poder expresar todo o que me pasa pola mente sen que alucines e imagines que a miña locura é real, cando a verdade é só un espellismo de realidades atopadas. Quiero dicirche o que se agocha detrás das miñas sombrías intencións de sentimentos vencidos por nubes de cores. Quixera chegarme e abrazarte sen razón aparente, sen causa inocente. Gracias pola falta de comas. Dan ritmo á lectura no momento dado. Pesadume tamén, tormentosos silencios emerxían detrás dunha nube cuxa sombra se proxectaba ato de agora dende o entón. Eran silencios naturais, que con condescendencia cederon, sendo suficientes os meus sacrificios para obtelos. Xa me gustaría que me contaras que estabas pensando. Nada bo. Nada bo. E existencialista. Manel existencialista. Eso é. Nunca podo ser máis eu que cando escribo. Oculto nos meus dedos atópase o afán por escribir, por fuxir, por voar, por encher o ar de ilusións, onde un novo paraíso acubille toda a paixón que alberga o meu sentir. Escribir é oxíxeno para o meu ánimo, e ver saír o vagalume do soño para descansar nas miñas mans, rompendo as leis do onírico. É un motivo para que o corazón non se deteña cando queda gris. É un sentimento sutil, agraciado, luminoso, un velo bailar eterno entre as follas e un fermoso día de outono. Parabéns, Manel. Moitas gracias. Moitas gracias. Non preguntarte nada. Menos Que vou falar? Se falaste vos todo. Como somos? Eu solamente quero dar as gracias por todo. Creo que foi que me puxetes máis alto do que son, porque francamente eu estou moi baixiño. E puxeteme nunha altura aquí incrível. o que che falta é empoderamento. Non falta, pero é que non... Tens que facer comigo un curso de perspectiva de xénero de home feminista. Meterei-me feminista. Entón, non teño moito que decir respecto ao que dixeste. Todo o contrario. Por causa de que me puxete, como dixe, moi alto. Cousa que eu non me sinto tan alto. Eu sinto-me máis ben baixo. Ademais, a humildade, hai que ser moi humilde. A humildade sempre está ben. Exactamente, hai que ser humilde. Entón, como xa está todo falado, gostaríame ler dous textos, eu se lle chamo, que a min, por exemplo, non me gustan. O primeiro que vou ler non é unha cousa que me guste, por causa de que ese texto, só escribir aquí para que ese texto que vou ler está dedicado a unha das millares de familias que seguen atrapadas na guerra civil de Siria. A Duna, que estíamos falando aquí. Sí, por teléfono, pero falamos longo tendido. Bueno, pois eu vou ler a Duna, titulas así. Axeóñanse sobre a Duna e apertando os puños con forza apaña a area. Mentres ollo ao infinito do nada. Esta escorrégalle entre os dedos ignorandos no seu esforzo. Impotencia. Mentres observa a interminable fileira de persoas que atravesa o deserto con todas as súas pertenzas encima. Rabia.
mentres lembra os restos bombardeados da súa preciosa cidade. O barrio onde vivía agora é unha morea de entullo calcinado polas bombas. O parque xunto ao seu bloque de apartamentos é un puñado de cinza agrisada que o cobre todo. Tristeza inconsolable. Moitos dos amigos que xogaban ao fútbol e a consola ficaron enterrados entre eles. Terror. Os homes embozados e armados con fusís, de quen sabe que facción, revisando que a vestimenta sexa adecuada aos seus preceptos en nome de quen sabe que Deus. A súa propia familia detense a esperalo. A nai ollo silenciosa baixo o gigá dun verde esvaído. Non comprende o que fai postrado baixo a solleira abrasadora. O pai téndelle a man, mudo, pensativo, con tenrura insospeitada, convido a erguerse. A irmán pequena, co seu embarrado peluche debaixo do brazo, con montóns remendados a toda presa, onde antes houbo un fluorescentes ollos de metal negro e brillantes. Olloa insegura, a pique de botar a chorar, apertando a queixada para non o facer. Baixo o cabelo amazoucado pola suor e o pó, que até hai só uns días era brillante e encrechado, a súa testa aparece febril e queimada, con retallos de pel a medio regenerar. Necesita algo real, a que se aferrar. Necesita a seu irmán máis vello. Foi forte, foi valente, ata o límite e moito máis. Por favor, non te rendes, suplica o seu ollar en silencio. Cun suspiro, axudado pola man tendida do pai, érguese e comeza a camiñar simulando firmeza. Avante, sempre avante, ata a seguinte aldea, a seguinte cidade, a seguinte montaña, o seguinte río, o mar. O muro aramado que non lle deixaron pasar, escudados na nosa cobiza, na nosa ignorancia, nas nosas cotas inhumanas. Ese é o texto sobre Siria. Vou elevar un poquinho máis isto. Quero dicir que esta guerra civil fai o 15 de marzo, 12 anos que están en Siria, sí, que están con esa guerra baixo o mandato dese de... Os que están nos campos de concentración. Os que están nos campos de concentración, os que escaparon, a migración que houve, que hai son millóns de persoas que emigraron, que moven continuamente do Mediterráneo. Pero bueno, hai moito que falar. Baixo un dictador ese, Bashar al-Assad, que é un... bueno, non ten nome. E ninguén fala do caso de Siria, ten toda a razón. Ninguén fala, non, últimamente só se fala de Ucraína e nada máis. E o de Siria levan 12 anos. É difícil que foi atopar espacio para refugiados sirios aquí, os ucranianos foi moito máis doados ou un pouco máis blancos todos. Claro, é que realmente, é que casualmente é iso, porque os outros son árabes, pero os ucraínos como son aquí, europeos, non, además son europeos, esos os poñen como europeos, pero en cambio os sirios están morrendo todos os días no Mediterráneo, morren cantidad de xente, e despois que non son acollidos en ningún lado, non nos queren ninguén. Iso é unha pena. O feito de Europa a prohibir. Sí, efectivamente, acolleros, que é unha tristeza, pero bueno. Vayamos ao outro tema. Bueno, pero de consolo podemos saber que xa estamos no ocaso de Europa. Así que bueno, ahora toca ya outra civilización. Sabemos cal, pero... Como consolo queda ben, Bueno, esta é máis bonita. Bueno, vou xogar veces. Un outono no peirao. Era unha tardiña apacible de outono. O sol íase despedindo ata o día seguinte. O ceo estaba despexado e o faro comenzaba a funcionar. Os pescadores terminaban unha dura xornada de traballo. O mar estaba en calma. Tiña que falar do mar, claro. O son das ondas era magnífico e os dous tiñan o que máis desexaban, a compañía do outro. Ambos estaban no peor do porto, nerviosos demais para dicir nada.
namorados demais como pa calaben. Ningún sabía que facer, como actuar, que dicir. Deseaban abrazarse e contemplar a posta de sol ben xuntos para tornarem o frío que o crepúsculo trai a canda el. Para sentir esa sensación de extrema felicidade de cando abrazas a quen amas, para que o tempo se detivese, para estar só eles os dous do universo, mas ningún se atrevía a dar o paso por medo ao rexeitamento. El amaba a él. Por que non daban o paso? A razón era simple de contar e difícil de explicar. Cando amas a alguén, sempre tes a dúbida de ese me di que non, é perdoa para sempre. Pois iso, exactamente o que lles pasaba aos nosos protagonistas. Tiñan medo de se perderen mutuamente por daren un paso en falso. Regresamos ao pairao. El decidiu tomar a iniciativa, achegouse a ela e sacou un tema de conversación. Bonito solpó, verdade? A verdade é que sí. Se a noite apunta unha noite a verdade é que sí, a noite apunta unha noite fresca, responde ela. E desexaba dicirlle canto a amaba, desexaba dicirlle que se o solpó era bonito, ela era como 1000 solpores xuntos, que ela era a razón da súa existencia, que ela era a beleza, a poesía, a luz personificada, que ela era o todo para ele. Así pasaron esa tarde e as seguintes dese outono. Nunca se declararon o seu amor. Anos despois, ela atopou unha moza que o amaba e tiveron 2 fillos. Ela casou co fillo do dono da industria pesqueira da zona. Mais o corazón de ambos sempre están nese outono e nese peirao. Gustou? Isto é o que é. Es un relato, ¿eh? Este Puro relato. romanticismo esto, puro romanticismo. Salió de dentro. Sí, sí, Oye, sí, algo sí. tiña que decir. Xa non leo máis. Non leo máis porque... Que son 106 Entón, e a verdade é que o tempo podía- non está como para... Non, podía levar aquí un outro que tiña aquí, pero Quero non. decir porque estamos en alerta laranxa, non sei se... Estamos na renta laranja, sí, temos. Sí, É verdade. sí. Mas, cando quedades, que rematamos, se non leo... Eu creo que agora temos que dar tamén a oportunidade ao público de que se interese por mercalo e ler o resto da prosa poética. Bueno, ao vos todos o que xulgade... Como vedes, o formato é inusual, extra grande e a calidade de papel é táctil, é extraordinario. Parabéns. Certo. Moitas gracias. E moitas gracias a todos por vir. E como di Andrea, A pesar deste deste temporal. día, un día que máis ben se quedaba un debaixo das mantas, porque outros, porque sair da casa hoxe non é un día moi Para o axeitado. próximo, que vais a ir en primavera ou a principios de outono, desquitámonos. Desquitamos. Perfecto. De acordo. Bueno, pues meus amigos, moitísimas gracias a todos. Moitas gracias a Maribel e a Gonzalo por acollernos tan gentilmente como sempre. E moitas gracias a miñas compañías, María José, Andrea. Moitísimas gracias. Andreia. Gracias, Manuel. Moitas gracias. Bueno, acabouse, rematouse, meu amigo. Xa me estás dicindo.